arrastramos o refacho do vento que as abra de vez. Nun mundo que busca facer as comunidades e as persoas máis pequenas, os cartos e a provincia máis grandes, precisamos a forza e a profundidade, emoción e pensamento. Ante as fiestras pechadas contra a vida, contra as voces das mulleres, das desprezadas e das nosas outras, cúmprenos unha palabra firme e abrangente que nos guíe. Levater das fiestras que cheiran a couza do pasado, as mentiras repetidas mil veces para que queren chegar a ser verdades, a fala que nos rouba e aire que nos falta, precisamos a bravura das mareas e a salvaxe das montañas. Precisamos todo o que falou e todo o que foi Rosalía de Castro. Ela é o refacho que busca abrir as nosas fiestras. Un refacho que chega dende o pasado para nos falar do futuro. Un refacho que quere abrir a fiesta para que podamos navegar. Coa forza das baleas, de que busquen novas fillas do mar, da que se ríe os papéis de xénero e nos anima a redefinidos como literatas. Un refacho que trae a voz de todas as meniñas caiteiras que están por chegar. Un refacho que canta a vida e transforma todo dende as raíces. Mas para que o refacho entre, precisa da nosa vontade. Pídenos imperioso. ¡Abrir a fiesta! En a nosa man está abrir a fiesta. Abrila para vernos a muller, a escritora, a irredutible. A voz que nos son as rebeldes do mundo, que fascina coa súa luz, por onde pasa, que nos ofrece a súa clarividencia para tecermos novas alianzas, a que sempre está do lado da justiza, do noso lado, a que sempre está aínda por descubrir. Porque todos os recunchos do mundo, máis, sobre todo aquí, en Galicia, hai Rosalías que cantan e que falan, alancando cos brillantes e destemidas botas azuis entre a lama. Rosalías que abrimos a fiestra se entra a rúa contra o espolio da terra que ela encantou, ecolóxica antes de que existise nin o terra. Cada vez que nos negamos a seguir converténdonos en plantación de eucaliptos, minas, xeriátricos e mercadoría, reivindicando a paisaxe que ela utilizou políticamente como a ninguén. Cada vez que pulamos polo público a sanidade e o transporte, as axudas a quen están en marxe, ela puxo sempre dende o afecto e a transgresión no centro. Cada vez que desfacemos o discurso que ausenta a violencia de tantos pelos mediante escrita e acción feminista, contra todos estes que seguen nadando, mentre as outras seguimos caminando. Abrir as fiestas para as leixes interiores, para acorarse dos efectos, para sermos das que non temos medo de pensar ou de sentir simultaneamente, de recoñecer mulleres con palabra e voz propia, herdeiras e compañeiras daquela que en cada dedicatoria se recoñecía nas súas iguais. Abrir a fiestra, a fruteza e o abraio, a redefinición do que a historia dos homens fixo de mulleres irreverente.